profundizar un poquinho máis nas razóns que nos unen a todos os sindicatos, tanto de traballadores como estudiantís, nesta convocatoria de folga do día 24, e engadir que a reforma universitaria non empeza agora, non empezou ca publicación do decreto chamado 3+2. Empezou no 2012 xa, cando nos reformaron o decreto de taxas e o decreto de requisitos para poder acceder a becas, a bolsas. E, ademais, aumentouse a dedicación docente, por tanto, aí xa houve unha reducción de traballadores da universidade. A actual lei de financiamento das universidades públicas españolas, e por ende as galegas, establece un abanico de prezos que asemella moito os prezos da pública aos prezos da privada. De aí que, dun tempo a esta parte, nos últimos anos, está habendo unha caída do alumnado matriculado nas universidades públicas e un aumento nas universidades privadas. Este aumento nos graos vai moi a modiño, pero dispárase en canto falamos dos posgraos, dos másters. Aí é onde as universidades privadas realmente teñen a súa actividade maior. En España estamos dentro dos países do noso entorno e na media da noso poder adquisitivo, somos un dos países que máis cara é os estudos universitarios. Pola contra, somos o país que temos o peor sistema de bolsas para axudar as familias e o estudiantado para poder acceder a eses estudos. O decreto 3+2 foi aprobado, como ven sendo habitual con este ministro de Educación, unilateralmente. Non houbo debate social, debate político, tampouco debate coa comunidade universitaria. Ten a oposición de toda da conferencia de reitores e reitoras. Nin siquiera esperaron a ter unha avaliación seria do que supón a implantación dos novos graos, do que viña sendo chamado Plan Bolonia. Pero están enfocando un debate erróneamente, malintencionado. Están enfocando as familias de que co 3+2 vanse a forrar cartos, posto que os graos, os seus fillos e as súas fillas van a sacar a titulación de grao cun ano menos de universidade. Por lo tanto, claro, así a simple vista parece que é un aforro importante. Pero, insisto, é un engañabobos, é demagoxia pura, porque os prezos para poder ter unha ensinanza superior, axeitable, pasan por cursar os 2 anos de máster, co cal duplícase o custo que viña sendo habitual a toda agora. Nun momento, encima, no que as familias, coa crise económica que estamos a sufrir, é o momento máis difícil para poder facer fronte a isto. Crean con isto máis desigualdades na posibilidade de estudar, todo por motivos económicos. Dende Comisións Obreiras rexeitamos esta reforma universitaria non só polas formas, senón tamén, e sobre todo, pola incidencia que vai a ter na calidade do ensino universitario. Evidentemente, todo isto beneficia as universidades privadas, porque, como ben vos decía, os prezos cada vez van sendo máis parellos. Ademais, ven detrás, como decía Anxo, un decreto que, máis que ser de requisitos mínimos para a creación de centros e universidades, son recomendacións. Recomendacións que flexibilizan moito a posibilidade de crear centros universitarios privados sen ningún tipo de garantías. Pero non nos podemos esquecer de que en Galicia xa saiu fai un ano e pouco a lei universitaria galega, que xa flexibilizaba moito as condicións para crear universidades privadas. Os obxectivos están claros. Reducir costes á administración, vai a reducir moito gasto, reducir traballadores na universidade, reducir titulados universitarios e cargar as familias con todo o custe. E, obviamente, abrir o mercado ás universidades privadas. Todo parece indicar que o ministro Wert quere pasar a historia como ministro de Educación que quixo acabar co ensino tanto público, tanto universitario como non universitario, pero nós non lle podemos permitir. Un chamamento, podemos decir casi desesperado, a toda a poboación, porque isto, a loita na defensa do ensino público, ten que ser de todos, non pode ser dos traballadores do ensino universitario e non universitario, non pode ser só do alumnado, non pode ser únicamente dos sindicatos. Ten que participar toda a cidadanía porque, sin duda ninguna, a educación é o futuro e é cousa de todos.